Bueno, hola a todos. Vamos a facer a campaña dos huevos. Estamos no 206 antes de Cristo. É todo máis ou menos tranquilo. Non estou en guerra con prácticamente naide. Creo que con naide. Os últimos xa os exterminei, que era os da provincia da Cisalpinia. Non sei por quen ir. Se era polos colegas de aquí, que se están facendo bastante fortes. A verdade, estánse facendo bastante fortes. Un aliado tan forte non é un aliado, é un enemigo. Se irá por Italia. Non o sei, a verdade. A Liga Etrusca son provincias moi ricas, que dan moita pasta. Esta dá moita pela. Ou irá por aquí, por Celtia, e por ir hacia Gallaecia tamén. Non o sei. Vamos a ver. Eu decántome máis de ir hacia baixo, porque estes vanse a poñer fortes e van a preparar. É a súa idiosincrasia, que é armar ya e expandirse. Este tamén me interesaba. Os dálmatas non sei como lles irá. Non sei, a ver o que faigo. Estou indeciso, a verdade. Estou indeciso. Aquí teño, madre mía, como andamos aquí. Teño ejército sobrado xa. Mi ejército sobrado. A ti creo recordar que te tiña que traer para baixo para reclutar a caballería como Dios manda. Os jinetes nobles son a polla. Comparados cos outros, bueno, sabes, non hai comparación. Pero solo podo reclutar un jinete noble. Así que estamos amañados. Aquí teño a esto. Que fas tú aí? Vale, nada. Eso non é nada. E vamos subir a estos. Vamos darlles algo máis de armadura que lles fai falta. Non sei se os vou ter que desmobilizar, pero polo menos telos fuertecitos. Tú que vas? Bah, tú estás acabado. Vamos a acabar contigo agora, antes de que se me complique máis as cousas. As batallas navales siguen bugueadas, así que vamos, non penso facer unha batalla naval que non sexa así. Mentres que... Ala. Fuera tamén. Vale, aí estamos. Este pa aquí. Vámonos achegando por si acaso, Aquí está, chegamos á frontera. E damos esto, e damos... Que damos? Diligencia, no? Soldado, un buen soldado. Guerrero. E poñémonos como nos poñemos. Non me poido poñer... Pensei que me podía fortificar. Bueno, pois non me poido fortificar. É o que hai. Tú vasme a eliminar a estos. Perdimos un turno de avance, pero bueno. Ala, da igual. Tontería, veña. Non quero enemigos destos cerca, que despois esqueceste un par de turnos deles. Como sufren. Madre mía. Sufre moitísimo a caballería nestas cousas. E aquí isto, pero bueno, mentres que sexan amigos meus, está ben, porque así cubrenme este lado da historia. Así que non hai problema. Vamos para aquí. Vamos a avanzar un pouco máis. No, supoño que nun turno chegarei abaixo. Bueno, pois acabo de decidirlo. Vamos a ir a por Italia. É moi rico. Vou me enfrontar a eles antes ou despois, así que vamos a por eles agora. Non sei o que me falta por arriba. A ver tú... vale, esquecíame do colega. Vámoslo mandar hacia aquí, que nos... A ver se me faigo amigo dos colegas galaicos, que non conseguín ser amigos deles nunca. Sempre ou me atacan eles sin vir a conto, ou é imposible, non sei. Creo que logrei comerciar unha vez e nada máis. É realmente increíble.
Tú... Tú estás, teño que subir a... Quen lle teño que subir? Oh, espía. Cazador... Tú que eres? Asesinato. Asesinato. No, asesinato no. Inteligencia militar... Vale, interésame eso. Vaya nombrecito, Los hacedores de juramentos, amigo. Bueno, teño controlado ese lado. Este hijo de puta está me roubando. Vedes como me está roubando? Pois, vas durar un asalto, chaval. Non vou chegar e a ver se escapar correndo. Este escapase, bueno. Polo menos non me sigue roubando. Pero bueno. Polo menos non me sigue roubando. ¿Dónde estás tú? Ah, vale. Aí. Vale, non hai máis. Non teño máis generales. Non teño moito máis que facer. Está todo máis ou menos tranquilo. Está todo máis ou menos tranquilo. Pois bueno, si, está decidido. Vamos hacia o sur. É o que hai. Teño que guardar peras pa... Madre mía. Non teño peras pa tanta historia. Teño que aumentar a economía, pero bueno, pero ya. Imos alá. A ver como se desenvolve isto. Os cántabros. A Garamacia vai ter un puto ejército increíble, como sempre. Non sei como se amañan. Rodas. Hostias, vaya. Quiteo merda. Home, son unha merda de... Joder, merda. Tiña que ter outro turno máis aí a legión. A ver se non me quitan, Patadio. Joder, vaya cortapuntos. Mierda. Vaya cortapuntos, joder. Vanme follar que teño sin unidades. Mierda. Y encima defender esto. Calquera defende esto ahora. ¿De dónde pides? Bueno, tedes que vir por aquí, a narices. Así que... Teño moi poucas tropas para andarme con tonterías. Quitamos o modo escaramuza, que é un coñazo. Vaya pifia, colega. Vaya puta pifia sacar as tropas dali. Vaya puta pifia, joder. Vanme follar, vanme follar. Bueno, menos mal que teñen caballería e non teñen moito ejército normal. Joder, como se me foi, hostia. Bueno, aceleramos un pouco. Si non, isto faise... A ver. Quédense aí. Atacaredes, mío. Non señades, pringaos, joder. Bueno, teño a ventaxa que... Non creo que veñan por aquí. Espero que non veñan por aquí. Bueno, teño moito recorrido que facer, así que non me poden atacar polas costas. Esperemos que non me ataquen polas costas os hijos de puta estos. Epa, tranquilidade, Tremble before us. Merda, que me esquecín. Merda. Uf. Están atacando a nuestro general. Ay, pues o general que yo vaya dando, amigo. Mantén a formación, mantén a puta formación. ¿Pa dónde cojones vades? Mantén a formación, joder. Mantén a puta formación, hostia. Mantén a formación, matad yo general, veña, matad yo general, tedes que matar o general, hostia. Bueno, esto non está ben, pero bueno.
Nuestros hombres están viniendo abajo. Non sei se aguantaré, Bueno, sí, están acabados. O general está acabado. Así que vamos a eliminar o general. Unhas flechitas aos cabalos. Nuestros hombres están viniendo abajo. Bueno. Menos mal que tiñan poucas tropas. Ah, queríadesme facer, por atrás, amigos, amigos. Tiña despensado eso, Que cabros. Bueno, xa se piran. Bueno, non perdín a City de puto milagro por retrasado. Non me din cuenta do rollo, non me din cuenta para nada, verdad. Non me din cuenta. A ver, non atacades, pa onde vades? Servants of Woden! Tribesmen! Pa onde vides? A ver, pa onde vides vosotros? Videsme atacar de frente outra vez? Non entendo por qué. Non vades ter moita posibilidade. Nuestro enemigo ha perdido un punto de victoria. Vale, pero... joder. Germanic tribesmen! Joder, chorbos, ¿qué? Estánse paseando. Canto tempo queda? Ainda quedan 14 minutos de combate. Vou nos deixar entrar. Así polo menos. Non, a ver que facedes. Se os deixo entrar con a pouca de suerte, igual se engañan e veñen, pero se os poño aquí igual é por eso, que o ven moi cerca e non veñen. Pero joder. Ah, si, sí, era por chantañero de frente, velos, que non querían a historia esta. Pero bueno, é igual, están jodidos, que son unha mierda de arqueros. Así que non teñen moito futuro os pobres. Estaba pensando que eran cabalos, joder. Como se me foi a perola a min? Eu estaba pensando que eran putos cabalos, joder. La fortuna se pone de nuestro lado en la batalla. Hola. De puta chorra. Fíxeno moi mal, pero bueno, ganelles. Da igual. Como pueden confundir arqueros con cabalos? Non entendo como puiden confundir eso. Bueno, ala. Non entendo. Non entendo como me puiden confundir así. Seguimos. Ay, Dios. Casi perdo Patavio pola tontería, hostia. Vaya ida de olla. Vale. Confederación Celta, ahí estamos. A Confederación Celta acabada. A ver, facemos un save. Non vai a ser o demo. Non me quero sorpresas. Así, sempre podemos volver atrás. A quen ataco? A Roma ou a Velatri? A Liga Etrusca pode ser jodida, Atacar a Liga Etrusca, madre mía. Ready for orders. Pero bueno, a ver, reclutamos outro cabalo, que é sempre importante. Estou gastando demasiada pasta en ejército e non sei se me fai falta, que é o peor. Damos a ti. Que queda? Necesitan armaduras, pobres caballetes estos que están moi feitos polvo. Queda algo? Oh. Vale. Tampouco é que dian, bueno, pouco é que dian aí unha maravilla, pero bueno, é o que hai. Vamos a por Velatri, con un par de collos. Venga. Sí. Dios, Cartago. Joder, non me... Bueno, da igual. Vamos a por Cartago.
Vamos a por Cartago. Laying siege to their hovels. ¡Buah! Están acabados. Están acabados. Va. Esto va nada. Esto es tontería. Buen hombre. ¡Hala! A saber con quién están en guerra estos. For the tribe. A saber con quién están en guerra. 1 e 2. ¿Sí? A ver. Non a pifiaría antes, non? Ready for battle. Fun capaz de pifiala. No, chécame aquí. Pasa por terra, Sí. Joder, para non estar en guerra con naide nun momento, poñome en guerra con todo Dios. None will escape. Buf. Va. Tampouco é pa tanto, Tampouco é pa tanto. Teñen nada. Vamos alá. Teñen un par de... Non hai nada aí, joder. Eso é basura. Sí, tío, foi bruto, un hijo de puta. A ver como vamos. Vamos aló. Así, gústame os días secos e soleados. Tiñan barcos, pero o problema é que os barcos non sei por onde viñan. Se viñan por aquí, se viñan por ali. A saber por onde viñan os barquichuelos. A verdade eran 4 barcos, tampouco, ainda que non... Non, da igual, non. Poderei poñer aquí as balistas. As balistas follanme estes e máis follanme os barcos, si veñen. Ou puños aquí, vale, da igual, veña. Teño ganado, dame igual, a verdad. Tampouco é un problema. E poñemos por aquí as tropas de asalto. Estas por aquí. Vai ser que me lle dían unha sorpresa as balistas. Que non quero que me dían sorpresas as balistas. E a caballería aquí. Caballería, general por aquí, general. Aí dando todo. A ver se hai suerte. Se me veñen por aquí os barcos, dame de puta madre, que mos baixo cas catapultas. Se veñen por aquí, pois nada, é o que hai. Non saber por onde veñen é unha putada. Vamos alá. Gather yourselves, men. Vienen refuerzos enemigos. Smells of the sea and glad of Joder. Si como aparcas aquí vai chequer unhas joyas, chaval. E estes? Solo teñen eses refuerzos. Non hai máis refuerzos, amigo. Aí está desamañados. Como non vos veñan máis refuerzos, está desamañados. A vosotros estamos chovendo a base de bien, ademais. Aí. Revéntalles estos, que é o que me interesa que haya reventes. Non veñen máis. Esto vai vir para aquí, merda. Pois non veñen máis refuerzos, joder, pensei que... Bueno, pois se veñen esas nada máis, non hai problema. Bueno, pois nada, non hai máis refuerzos, eu pensei que terían máis peña. Vamos seguir reventando nestes, que total... Non hai nada como baixalos a pedradas. Tú baixalos a pedradas e bueno, e revéntalos. Podolles chegar a este? Si, podolles. Entonces podo meter os cabalos por ali. De puta madre, entonces podo meter os cabalos por ali. Pero non tedes máis... Non teñen máis tropas. Que desfase? Pensei que había máis tropas. Bueno, pues nada. Podo meter os cabalos por aquí. Non hai problema. E poido reventolles un pouco máis estas unidades, que xa están bastante reventadas. Xa están moi reventadas. Eu vou por non ter baixas na caballería, que hai... Madre mía, aquí hai algo de caballería, algo de... aquí hai chorros, aquí hai cousas. Dalles unhas hostias a estas. Molles unhas hostias a esas. E vamos a
a movernos un pouco para diante, que se empecen a preocupar. Vale, estes xa están reventados. E agora non sei onde están os colegas, non? Podo disparar a... Non pode disparar así a baixe boa. Bueno, pues nada, pues nada. A agardar un pouco e a ir a por eles. Non hai máis. Ballista! Eu que ten ser un soldado raso. Vale, agora xa os vexo. Va, isto é todo. Aquí non hai nada, é todo artillería barata. Isto de perder a... Mételle esos cabalos aí e quedanse a cuadros. Estes non me preocupan nada. Ala, imos. Tú aquí. E tú a desplegarse aí. Placa. Tiña que meter os cabalos por aquí, pero bueno, da igual, agora xa está. Os cabalos, es que olvídome dos cabalos, joder. Voulles meter os cabalos por abaixo, van... No. Voulles meter os cabalos por abaixo e flipan. Podo metelos por aí. Se lles meto os cabalos por aí, flipan. No, vamos deixar a carga enloquecida para despois. Aí, veña, por eles, a por eles. Placa de dentes. É que, joder. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Esto é abusar. Esto é abusar. Aí ven a caballería. Señores, preparados, caballería. Aí ven a caballería. A ver, ovada por eles, hostia, cargade. Bueno, polo menos parelles a carga, que eso xa é importante. Fuera, caballería, fuera, caballería, salid de aí, ven, vamos, aire. Salid de aí. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Salid de aí, ahora. Salid de aí, ahora. Joder, como me deixaron a puta... Merda, joder, por metela aí. A culpa é miña por metela aí, hostia. Culpa é miña por metela aí. Malo fixen. Merda, joder. Seguro que perdín a outra unidade por retrasado encima. Hostia puta. Home, Están atacando a nuestro general. Bueno, que van a atacar ao general, Se están acabados. Que batalla máis cutre. Gano porque teño superioridade de tropas, que si non estaba jodido. Home, non me jodas, hostia. Perdín a caballería, Dios. El general enemigo ha muerto. Merda, joder, que o fixen mal, merda.
Me jodas, hostia. Bueno, nada, pues veña. Ahora hai que ir ao que se vai, veña. Agora xa está armada, agora xa caguei, xa estou sin caballería, xa é o que hai. Pero joder, Mounted, ready! perdí unha unidade pola tontería, non sabes? Sabes tú que a gracia. Gánolles por eso, porque teño superioridade en tropas, que senón estou jodido. Loading their spears! Our spears are yours! Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Home, bo. We are the Dark Forest! Quítate de ahí, animal. Que te van a follar, joder. Warriors ready! Spear brothers! Run, curse you! Spearmen! Bueno. Fixino francamente mal, pero gané igual, así que, por caso. É o que hai. Joder, como se me foi que caballería, non me pasa a pena. Non me pasa a pena facelo tan mal que caballería. Oh, parece que non perdín a unidade, polo menos. Non perdín a unidade, polo menos. Non perdín a unidade, sí señor, non perdín a unidade. Aí estamos. Ala. Ready for orders! Pois moi ben. Pois moi ben, moi ben, moi ben. Moi ben. Tú estás acabado. Pois moi ben. Pensei que iba... Ready for orders! Sinceramente pensei que iba a perder a unidade. Non hai pasta, verdad? Non hai pasta. 80 ánforas de viño, bueno. Bueno. A ver o resto de ejércitos como vai. Tú, a ver. Seguimos por aquí, hacia Gallaecia. Vale. Os tolosanos, amigos. Como andades os tolosanos? Joder, como andamos. Tú... Sit! Share my fire! Tú estás no que estás. Tens que esperar. Baixote para aquí, non? Bueno, non, vou te baixar para Patavio. Merda. A ver. É a mesma, non é? É Patavio, Coria, sí. É a mesma provincia. Entonces quito isto. Baixote para Patavio. Call this a garrison! Non vai a ser o demo, que se volvan a rebelar. E non quero perder a Cities. E reclutamos aquí, que é o mesmo sitio. Outro caballito. Aí estamos. E agora, que onde vamos? Vamos nesto. Tú estás aí. Estás aí, cubrindo o norte. Aí estás ben. Tú tamén. Non quero sorpresas por ahora. Vale. É isto. Tampouco hai... Tiña por aquí un... Aquí. E como vas tú? De Dios, estes vanse revelar agora, ademais. Agora. E tú... Bah, tú ainda non tens moito problema. Vamos que subir rango. Subimos rango. Subimos rango. Hilda... Subimos rango. Subimos a Parangón. Non. Fuerza, Parangón. Ala, siguiente turno. Vamos ala. Vale, fixendo moi mal que a caballería, pero bueno, da igual, non pasa nada. Non pasa nada. Ah, velos, onde estaban, velos. Hijos de puta, me cago en Dios.
A ver, o acabade. Rebelión en Uturbis. Rebelión Patavio. Sería raro. Sería raro que vos revelades vosotros, hombre. Sería rarísimo. Sería, bueno, rarísimo. Estades, va, ainda estades máis ou menos tranquilos, tú. All Father be praised. How can I help? Conquistar Roma vai ser moi jefe, non? Vai, eso, facemos save despois do rollo, 204. E vamos a por Roma, directamente, sin cortarme un pelo. Igual era ben levar as dúas, non? Da igual. We take this settlement for the Non teñen unidades aquí. Non hai unidades en Roma. Pero como non tes unidades defendendo? Buah, están acabados. A Liga Etrusca está acabado. Madre mía, a saber con quen se meteron estes. Nada, nada. Nada, nada. Placa. Ala. Joder. Pensei que iba a ser máis complicado. Ala, conquistei Roma. Placa. Ahí están, putos romanos. Sí, señor. Caeu o Imperio Romano. ¡Hala! Mira tú, non pensei que iba a ser tan fácil o rollo, Buah, están acabados, tío. Están acabados. Esta pobre peña está acabadísima. A Nápoles. E aquí é o seguinte. Que é o seguinte. É o seguinte. Sinceramente pensei que me iba a dar máis que facer todo isto, Vamos a conquistar todo esto. Barracas auxiliares. Barracas auxiliares. Puerto Fuader. Roma. Urbe Bárbara. Bueno, vamos a acabar este ejército. Quero este ejército. Necesito este ejército. Quedanme 4 cabalos e non teño pasta nin pa 2. Bueno, da igual. Non hai pasta nin pa 2. Vamos a comerciar co sur. No, non non teño nem a Nápoles, merda. Non podo comerciar aínda. É que aquí, bueno, da igual. Fago aquí o porto. Ai, Dios, non hai pasta, non teño... Como vai isto? Buah, non teño claro. Bueno, da igual. Seguimos despois. Saliume mellor do que pensaba isto, así que está moi ben así. Vale, vamos pa... Pa Gallaecia, amigos. Burdigala, madre mía, eso será Burgos, non? Supónse. Ou eso intentarán, polo menos. A ver, siguiente. Hilda, tú estás aí. Tú. É que iba des vos, joder. Sodes capaces de atacar... É que son capaces, non sabes? Son capaces de atacar má puta ciudad. Aí. Ariminio. Mandamos a ti para baixo, entonces. Buah, non me chega nun turno. Non chega nun turno, que va. Non chega, non. Bueno, pero da igual, vas tipo siguiente. Así mando a ti hacia baixo e queda este en Roma. Sacedores de... Eso xa está tamén, non? Aquí está todo tranquilo. Aquí isto está tranquilo. Ai, mira o que me faltaba de facer. Ala. Vamos a expoñer aí algo, non sei o que, pero algo expoñeremos. Que teño que... Malla... Cota de malla de la infantería. Vale, vale, dentro de nada xa podo subir. Ala. Siguiente turno. Debería facer algo de...
de comercio, pero seguimos conquistando o sur. Xa faremos o comercio máis adiante. Vaya merda de batalla que me salió antes. Joder, home, non me jodas. Bueno, da igual. Bueno, aquí temos unha fácil. Vamos a ver como nos sale. A ver como nos sale esta. Rebeldes de Recia, batalla de Coria. Vamos a lo. Esta creo que é fácil de defender. Si non me lembro mal de Coria, creo que era fácil de defender. Non, era... Si, isto é mínimamente fácil de defender. Se veñen por onde veñen. Veñen pa aquí sempre. Son moi pringados, sempre fan o mismo. E non quero que vos movades do sitio, hijos de puta. Aí quietos, Aí quietos. Aí quietos. No. O general detrás. E un muro de escudos. E isto por aquí. Que lles chova antes de chegar. Que lles chova ben, ademais. A ver que tal sale. Venga, vamos a lo. Home, tamén puiden ser máis defenderme aquí, non? Aí non probaron a... Nunca probei a defenderlo por aquí. Tamén sería fácil defender o rollo. Bueno, a ver como sale. Vamos a coller aos colegas. A ver como nos sale o rollo. Le damos ya. Hombres tribales. Bueno, sí, como me ataques co general así en plan guay, vai che chover, amigo, hasta que me canse, ¿Qué? Quédate ahí. ¡Eh! ¡Eh! ¡Oy, oh! Bueno, ¿qué tipos, tío? ¿Qué tipos? Bueno, pues veña. Pues ataco cheo, joder, sí. Germanic youths! Warriors, move out! Se vosotros non me atacades, ataco vos eu, Non vos vou ter aí para que me atacades no siguiente turno con máis unidades. Que nos conocemos, A ver, hostia, atacádelle. Bueno. Menos mal que se espabilan, vamos. Merda, fixeno mal outra vez, merda. Bueno, da igual, veña. Non quero... Joder, un modo escaramuza, puta basura. Con modo escaramuza de mis cojones. Vide para atrás, salide de aí, salide de aí, salide de aí, salide de aí. Caballería mala. Caballería mala. Caballería mala. Merda, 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 caballería. Uf.
say? Salí de ahí, salí de ahí, salí de ahí, salí de ahí, salí de ahí. Youths! Warriors, move out! Germanic tribesmen! Germanic warriors! A ver, olvide para atrás, joder, non quero que vayades a por eles. Que para que vades a por eles? Hostia puta, non mantén a puta posición, joder. Sons of Walden! Attack Buttermania! Están atacando a nuestro general. Que lle vayan dando. Bueno, cabalos contra piqueros lévano moi negro. Vamos a ser serios. Estes lévano moi negros tamén. E agora sí. Estes están acabados. Germanic youths! Germanic tribesmen! Spearmen, ready for battle! Germanic tribesmen! Ready for battle! Spears ready! Joder, que chungo. Germanic tribesmen! Gotcha! Wodan! Ready! Attack! Polas costas. Ala, aire por ahí. Una se pone de nuestro lado en la batalla. Joder. Our spears are yours! Tengo que lle sale dos collos a os colegas Los estes. hombres se están viniendo abajo. Parade, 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 hostia, fuego amigo, hostia, parade, parade, parade. Joder, Right! non me di en cuenta do fuego amigo, merda. Follai, matéme a mí mismo, máis do que me matou el. Joder. Ai. Casi me maté a mí mismo, eu 100. Joder. Ala, aire por aí. Bueno, dame igual ao norte. O norte está máis ou menos controlado. Ai no, teño a maña tonta, Hoxe non estou eu pa tonterías destas, que estou non facendo realmente mal, pero bueno. For the Vamos a por Neanápolis, sin cortarnos un pelo. For the tribe! Tamén están acabados, así que nada, nada. A por eles. Estarían en guerra con medio pueblo, como a sempre. Is there nothing else? Andamos guerreando por aí, claro. Despois chegan os huevos e follanvos, claro, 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 claro. A vida é así, a vida é así, a vida é así. Joder, pues estamos sin ejércitos, colega. Thirsty for battle! Quedou esto pillado un momento. Bueno. A ver como vamos aquí. Contra quen estou en guerra ahora? Contra este... Boa, Cartago, mierda. Siracusa, Cartago, van a atacar aquí. Bueno, oye, é unha expansión correcta. Non teño problemas con esta expansión. Teño a provincia completa, provincia rica. Teño oliva e viño. Bueno, esto é pasta, e necesito pasta, así que de puta madre. Vamos a intentar comerciar con alguén. Con quen comerciamos por aquí? No, con Roma no, desde logo. Comerciamos con Atenas. I am here to listen if you speak honestly. Comerciamos con Atenas. Ah, sí, me gusta, mola Atenas. Atenas ten moi bo rollo Atenas. Os espartanos non teño, claro, non teño puerto pa Eudo, estamos comerciando. Tesios, que? Vosotros pasades de min?
We Mira- will gladly listen to your offers. A ver, Do not wrap eh, them in lies. The spirits know truth. acuerdo comercial. Bueno, tío, xa vos vale. Ariadelos, acuerdo Be welcome comercial. here and speak as you wish. Vale. Os Ariadelos son de bo rollo tamén. Isto non poido, verdade? Tampouco poido. Tampouco poido. Tampouco poido. Quen son estos? Ah, mira tú. Os colegas. You are welcome. Acuerdo although my comercial. ancestors- Ahí estamos. Temos acuerdo comercial. Bueno, necesito un puerto xa, vamos. I welcome you, worthy speaker. Acuerdo I comercial. listen Aí estamos, van a aumentar os ingresos dunha maneira increíble. Dálmatas, comerciando, comerciando. Se puede comerciar. Greetings, friend. Let us Acuerdo use our comercial. time. Home, é realmente máis fácil esta campaña que non a de Roma, Non podo, verdade? Oh, podo comerciar cos galaicos, están de bon rollo comigo. Oh, madre mía. Greetings, Están os friend. galaicos de bo rollo conmigo. E acéptame. Buenas. Nivelazo, colega. Nivelazo cos galaicos. Que cousa máis rara, tú? Vamos a ver cos garamagos. I will do you the honor of listening to your terms. Acuerdo comercial. Buen hombre. Así. Lusitanos. Cos lusitanos non podemos comerciar, verdade? Tamén se pode comerciar cos lusitanos. Greetings. Speak Acuerdo plainly and comercial. without- Vale. Pero con moita diferencia, É moito máis fácil esta campaña que non a de Roma. But may Athena strike us all dumb if we speak anything but truth in our Acuerdo comercial tamén aceptado. E tú... non sei, xa nin se pode... I welcome you, worthy speaker. I listen. Bueno, temos acuerdos comerciales xa prácticamente con... Turdelanos. Joder, que nivelazo, como mola o rollo. Greetings. Speak Acuerdo plainly and comercial. Contigo tamén poido. Pódese comerciar. Greetings. Acuerdo Speak plainly and comercial. without- Que nivelazo. Siracusa. Estás moi acabado tú, Siracusa. Bueno, I am vamos, honored to comerciamos receive tamén you. con eles. and look forward to your erudite. Ala, xa estamos. Estamos comerciando xa con todo o pueblo. Vale, estamos comerciando con todo o pueblo. Teño que subir estas ciudades. Teño que acabar o... Warriors all. Bueno, no, teño que... É verdade. Hai prioridades que hai que facer. E teño moito que facer aquí. A ver, deixei aquí arriba. Merda. Para que eu faría daquela? No. Bueno, agora nun par de turnos xa vou ter pasta de sobra. Así que xa non hai problema. No, buah, xa vou ter pasta ás gallas para facer todas as coñas que me fan falta. A ver, o... Cal foi o que reventei antes? No, era o cal foi a que, joder. Cal é dicir ti que... Era, aí está. Pueblo pesquero. Bueno, non necesito comida por agora. Que teño? Teño un ferreiro, necesito árbol sagrado. Non teño moi pouca cousa por aquí, árbol sagrado. Vale, seguimos. Poden esperar un pouco máis exercitis. Quero puto ejército como Dios manda. Así que vamos a reclutar puto ejército Are you ready como to do Dios your manda. duty to the tribe? Aí estamos, dame igual. Podo esperar, non teño moita prisa, así que podo esperar. E vamos a por... Cal me falta de aquí? Ah, xa está completa. Vale, xa está completa. Puf, estes os romanos sobrados andaban,
Barracas auxiliares. Que faigo por aquí? Balista. Balista, sí, sí, estás todo apañado con balista. Bueno, da igual, pasamos ao siguiente turno entonces. E xa vou ter máis pasta. Xa vou ter máis pasta e podemos ir a por eles. Van vir a atacar os cabros estes, seguramente, aquí. Como teño o norte de tropas. All Father be praised. How can I help? Sí, Burgos, sí, Burgos, sí, todo apañado. Bueno, veña, a ver. This would shame my Móvete. ancestors. There is more I could do. Vamos visitar os galaicos. I must let my mind be still. Tú, The all tú highest. estás aí. Ready for orders. Tú faite un pouco máis forte, senón non ten gracia. For the all Tú tamén. highest. Ala, siguiente turno, veña. The Senate sees no profit in continuing hostility. Let us move towards peace. Caminaremos juntos hacia la paz. E se faigo de ti... Vale, que estás en guerra con todo Dios, tío. A ti van te follar unos ou outros xa. Tú estás con guerra con todo Dios. No, teño as tropas sin... No, que va. Que va. An eagle flew around my head. Voute a atacar, que dame igual. Non quero... Teño tropas de sobra aí e necesito atacarte. Célticos, Cimeria... The hungry dogs are all around. Os The lusitanos, pap. wise man bars his doors and looks for shield brothers. What say you? Vale, sí, joder, conmigo non tes problema. Vámonos levar ben. Much talk can be. Evaristos, Igrases, Turderanos, Viviscos, Volcas, vale. Merda. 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 Bueno, eles non teñen baeta, que tampouco teño eu gran cousa. A ver como se defende isto. Merda, joder. Outra vez que me olvidei de cubrir as costas, joder. Bueno, da igual, peña. A ver, por onde vides vos? Onde estades? Estades... Ah, xa me acordo deste, defendíase por aquí. Estaba guapo este. Estaba guapo, sí señor. Deadly missiles. Poñemos este tío aquí. Tío. A ver, Joder. Hay a ti aquí. Empezamos, a ver si hay suerte. Merda, joder. Merda, joder, merda. It is our task to defend these walls. Poñémonos con muro de escudos. This is all that matters now. Ahí, váyale dando. Ahí, un par de collos. A ver si te atacan así. E vosotros... Bueno, iredes pro... A ver. Eu puxen aí... Ah, vale, no, por aquí non veñen. Joder. Bueno, vamos a acelerar. Ai, Dios, ainda vou perder. Non quería... Vale, non gastei pasta aquí, joder. Pero non quería perder, que senón teño que andar cos ejércitos de arriba para baixo. Amañarían o rollo que se quedaban aquí. Antes quedabanse aquí bobeados e non atacaban.
Si que o amañaron, sí. Si que o amañaron. Bueno, pois nada. Non teñen arqueros, así que teñen que vir corpo a corpo. Non teñen tropas para vir por atrás, así que damoslle recarga rápida. Dios, como caen, sí señor, sí señor. Bueno, son tropas baixas, que joder, son tropas moi baixas. Están atacando a nuestro general. Ai, pois o general que lle vaya dando, amigo. Pa onde vades? Pero tíos, me cago en vuestra puta madre. Joder, con reformar, merda, hostia. Nuestros hombres se están viniendo abajo. Acábanme de follar dunha maneira escandalosa. Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo vergonzante. Acábanme de follar dunha maneira que non ten nombre, a maneira que me follaron, Acábanme de follar dunha maneira que isto, bueno, non ten nombre ningún. Joder. Bueno, polo menos non subiron para aí. Aí non van subir que non teñen... sí. Bueno, pois nada, se perdo, perdín. Veña, vademos pa diante, ala, dame igual. Home, non me jodas, ó. Bueno, por lo menos quedáronse sin tropas para atacarme. Bueno, sin tropas, joder. Joder. A ver se lles mato ao general, polo menos. No, non hai... non teño con que matar ao general. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Non podo facer nada, é que é o que hai, esperar. Se hai suerte, non o perdo, e se non hai suerte, pois é o que hai, amigo. Teño a impresión de que o muro de escudos foi un error. A unidade levanta os escudos nunha formación estática de defensa, lo que mejora... Pois non sei que me dá, que foi unha pifia, vamos. Bueno, vou cortar o gameplay para non subir un vídeo largo ou para nada. Va, da igual, total, quedan nada, un par de minutos, da igual facer o que non. Vamos, acaba. No, nada, corto, esta tontería. Bueno, ao final ganamos, pero porque xogamos contra IA. Se xogáramos contra un contrario con dous dedos de frente, eu estaría jodido. Así que, bueno, é o que hai. É o que hai, joder. Non é o que hai. Non entendo como os espadachines me mataron a lanceros, joder, é tontería. Bueno, sí, entendo porque tiña as unidades feitas polvo, vamos.
Bueno, deixámoslo aquí. Continuaremos no seguinte gameplay. Non foi precisamente dos mellores que fixen na miña vida. As batallas foron un pouco cutres, pero non todos os días se pode ser un genio. Ala, ta mañá, amigos.